celebrando a ponte do Día da Constitución, artellamos un programa que foi posible gracias fundamentalmente ao impulso económico da Xunta de Galicia a través da Dirección de Turismo e da Deputación de Ourense, ademais dos outros colaboradores que podedes comprobar en cada un dos cartazes. Este programa se descompón en 4 actividades distintas, pero concentradas nos 4 días. Estamos a falar de música, estamos a falar de pintura, estamos a falar de viño, estamos a falar de paisaxe e estamos a falar de cine, de elementos fundamentales na vida cotidiana da rúa. Por que? Somos probablemente o concello da DO con maior número de adegas, tamén con maior número de hectáreas de viñedo, e por iso nos conforma este paisaxe. Temos un cine difícil de repetir, dentro dos 8.000 e pico concellos que ten España, dificilmente atoparíamos unha dúcia de concellos que poderan exhibir